A directora xeral de Persoas con Discapacidade, Begoña Beijón, anunciou hoxe que se invertirán máis de 7 millóns de euros anuais para mellorar os servizos de atención da Asociación Ámbar en Ribeira. A directora xeral de Persoas con Discapacidade, Begoña Beijón, anunciou un aumento significativo na financiación destinado aos servizos de atención diurna e ocupacional que a entidade presta. A medida busca garantir a calidade no servizo e mellorar as condicións do persoal que traballa no centro. Durante a súa visita, confirmou que a Xunta destinará máis de 7 millóns de euros anuais á ampliación da financiación para as prazas públicas concertadas que ofrecen entidades como Ámbar. Neste caso, a asociación dispón de 69 prazas de centro de día e centro ocupacional, que se verán beneficiadas deste novo investimento. Vimos tamén a poñer en valor que vimos acadar un acordo coas grandes federacións de discapacidade para subir o prezo das prazas de discapacidade, as prazas concertadas, para facer tamén fronte a ese novo convenio colectivo da discapacidade que sube os salarios dos profesionais un 10%. Entón, para poder facer frente a ese reto e dar estabilidade ás entidades sociais, vimos de acadar un acordo sen o cal imos a subir máis de 7 millóns de euros o concerto social. A directora xeral tamén destacou a importancia de seguir avanzando na integración plena das persoas con discapacidade na comunidade, resaltando a profesionalidade e o cariño co que o persoal de Ámbar atende aos usuarios, que se sinten como na súa casa grazas ao seu traballo incansable. Ámbar é un referente para moitas familias da comarca do Barbanza, que atopan aquí a atención e o apoio que precisan para as súas persoas con discapacidade. Esta maior financiación contribuirá a consolidar o traballo desta entidade que, dende a súa fundación, loita por mellorar a vida das persoas que atenden. Queremos trasladar algunha plaza, tamén temos pedidas plazas de centro de día e plazas de centro ocupacional. O que necesitamos tamén, fundamentalmente, son as plazas de vivenda, porque a nosa vivenda non para en todo o ano, non nos chegan, porque hai máis demanda do que temos plazas. Entonces, bueno. A Xunta de Galicia continúa reforzando a súa aposta pola integración das persoas con discapacidade e con este novo investimento busca dar resposta a unha demanda cada vez máis crecente nas entidades sociais como Ámbar.